Do 7 a 11 de abril de 2024, un grupo de docentes da comarca de Ferrolterra participamos nun fluxo de mobilidades a Vilna, capital de Lituania. Este fluxo foi organizado polo CFR de Ferrol, no marco da acreditación escolar Erasmus Plus KA 120-SCH, baixo a temática Digital Transformation of Education in Lithuania. A función deste podcast é darlle difusión á nosa experiencia como participantes desta actividade. Ola, Sandra. Que tal, Luís? Este é o terceiro e último episodio do noso humilde podcast. Un podcast cuxa función é difundir a mobilidade que fixemos a Vilna, un grupo de traballadores do CFR de Ferrol e un grupo de docentes de centros educativos da comarca de Ferrolterra, entre os que nos atopamos Sandra e máis eu. Hai 2 episodios, non un. Hai 2 episodios previos a este nos que explicamos por que estamos en Vilna e que fixemos o luns 8 e o martes 9 de abril de 2024. Agora imos falar do que fixemos o mércores día 10 de abril e de como rematamos esta mobilidade. Dalle, Sandra, comecemos falando da primeira visita do mércores. Pois o mércores fomos camiñando ao Instituto de Secundaria Salómechos Neries, ou algo así. Pero bueno, teño que dicir que este día, como a visita era un poquinho máis tarde dos días anteriores, algunhas do grupo decidimos madrugar un pouquiño máis e ir ata o mercado de Vilna. A min personalmente encántame visitar os mercados das cidades porque os postos son moi diferentes. A xente, as exposicións, os tipos de produtos, non? É algo, pois, realmente curioso. O mercado de Vilna non decepcionou para nada. Ten unha parte de comida e outra máis de mercadillo con roupa, zapatos e bolsos. Postos de flores, pero bueno, as flores estaban por todos os recunchos da cidade, sí, acordas? E bueno, á volta pasamos polo barrio xudío, vimos diferentes murais, pasamos polo concello, a verdade é que non perdimos nada do tempo. E bueno, retomamos, xuntamos co... tempo, verdade? Tivedes aí un moquiño e fuchedes ali de compras e moi ben. Pero despois comezamos entón fomos a un instituto de secundaria. Sí, ali nos recibiron a directora e o profe de inglés, que unha vez máis facía de intérprete. Neste caso reunímonos na biblioteca e ali nos contaron un pouco do centro e do sistema educativo en Lituania en xeral, non? Falaronnos de que están tendo moitos problemas de escasez de profesorado porque a xente xoven non se quere dedicar ao ensino, profes en idades de xubilación teñen que seguir traballando porque os directores e as directoras se lo piden, teñen que facer horas extra tamén, algúns, non? E bueno, os profesores que son máis difíciles de atopar son os de matemáticas, ciencias e lituano. E, atención, os profes de primaria. Bueno, que hai que dicir que cando nos presentamos, Fabio, o profesor de matemáticas do IES de Canido, cando dixo que daba matemáticas, a directora iluminaronse os ollos, o sea, era como un unicornio, non quererás quedar en Lituania, non? O sea, estaba encantada, estaba encandilada coa posibilidade de contar con Fabio no seu centro educativo, que, por certo, unha cosa que é distinta entre Lituania e España é que ali os docentes non son funcionarios, ali os contratan. É que o sector privado paga moi ben, é dicir, puxa moi forte para levarse pois aos mellores, ás súas empresas, pero, sin embargo, contábanos que, bueno, que había algúns, non sei se dicir románticos ou fiéis á causa da escola pública que non cedían e que seguían, bueno, pues contribuindo a que a escola pública lituana pues fose potente. Sí. De feito, desde o goberno teñen un programa para que, bueno, para chamar aos novos profesores, non? Que se chama I Choose to Teach, e con esto, pues así empiezan las prácticas allí, empiezan e se puede quedar trabajando, ¿no? Están traballando 2 anos, ¿no? Sí, o programa I Choose to Teach, to teach, que significa eu escollo ensinar, ¿no? Efectivamente. Traballan 2 anos. Bueno, están acabando os estudos e traballando a mesma vez. Pero como cuestión, compatibilizan o estudo, o sea, eles son mestres, fan a carreira de magisterio, digamos.
e cando están a piques de rematar, ou por exemplo, están en segundo, se son 4 anos, non sei, digamos que Claro, son 4 serán anos. como eses dous cursos que teñen prácticas, pero xa se teñen a opción de quedarse E traballando remuneradas? no cole. Non eran remuneradas, verdade? Ah, Non, eso non non me lles acordo, pagaban. eu Eu penso preguntei, penso e que non lles non, pagaban, non. Estaban de prácticas 2 anos, pero tiñan máis posibilidades de quedar a traballar na escola na que fixeron as prácticas. E bueno, despois de contarnos así un pouco, pois xa nos dividiron outra vez en grupos para asistir a diferentes clases. Fixemos outra observación entre iguais. Sí. E eu, de novo, fun con Puri e asistimos a unha clase de inglés. E ti tamén, non? Eu tamén Ti fui fuches a unha inglés, clase de sí, inglés. fun como, porque, bueno, preguntou a coordinadora, dixo, mestres de inglés? E preguntamos a má, e ala fomos. Creo que nos fomos a mesma clase, é dicir, ao mesmo grupo, pero ali dividían o grupo entre, digamos, os máis avanzados e aqueles non tan avanzados, non? Sí. Eu fun con os non tan avanzados e ti fuches cos avanzados. Contame primeiro dos avanzados. Pois os avanzados, efectivamente, tiñan moi bon nivel de inglés, pero bueno, a clase foi un tanto... Claro, cando esperas ver temas digitais, recursos digitais, como o levan en secundaria, pois foi un pouco de decepción, non? Porque a lei de digital non tiña nada. De feito, a pantalla que tiñan non era como a tele da casa. Era moi pequena, sí, Era verdade. pequeniña. Sí. E bueno, a clase era de gramática, infinitivos e xerundios, pura e dura. O que facían era proxectar na pantalla exercicios que os alumnos tiñan que copiar na libreta ou completar ou así. E despois, bueno, o máis digital o mellor foi en canto a novas tecnoloxías e tal, pois un vídeo de YouTube no que tiñan varias cancións e as paraban, non? E teñían que decidir os alumnos pois se o verbo que iba despois iba en infinitivo ou en xerundio, o sea, un pouco así. Pero bueno, ás veces o que pasa é que cando facemos unha observación, o que vemos é unha foto, sabes? Non vemos todo o proceso, non? Que detrás. Entón, bueno, pode ser que ese día cadrara que prepararon unha actividade dese tipo. A actividade que fomos nós, con estes chicos que a mellor non teñen tan bo nivel de inglés, era, vamos a ver, o asunto era que eles tiñan que facer unha presentación oral, non? Acerca dun lugar que lles gustara. Sí, sí. Acerca dun lugar que lles gustara. Claro, eles tiñan que facela cos seus móviles, porque eles non tiñan portátiles, non tiñan ordenadores para cada un, non tiñan ese equipamento. Entón, cada un tiña o seu móvil e tiñan a aplicación de turno, que supoño que sería Canva ou algo así, sería Canva ou algo así. E claro, eu cando vin aquilo, non? Unha profesora dicíndolle a un grupo de adolescentes, porque debían de ter 16 anos, non? 15, 16 anos, dicir, escolledes os vosos móviles e facedes a presentación, e o primeiro que pensei foi, si, chata, seguro que sí, seguro que van a coller o móvil e van a estar pendientísimos do Canva e non do Instagram, do WhatsApp, do Telegram, da aplicación do Marca Lituano, etcétera. Pero sorprendentemente non foi así. Que, claro, mellor é que, claro, eu son mestre de primaria, pode que teña certos prexuizos acerca dos adolescentes. A cuestión é que eu, bueno, acabei gratamente sorprendido. E incluso fíxome pensar que, ao mellor, pois, teño que confiar un pouco máis nos meus alumnos, sobre todo cando son máis maiores, non? Cando están en sexto, que já teñen 11 12 anos, e darlles máis posibilidade de traballar independentemente cos seus portátiles. Porque, bueno, se confías neles, non? Pois o máis probable é que respondan. Sí. Aquí a profesora da nosa aula chegou un momento ao final da clase que lles tiña preparado un Kahoot e lles pideu que sacaran os móviles, pero dixo que non era algo habitual, que podían ser, bueno, pues como aquí, ¿no? Se está pasando ahora, que os pequenos non poden empregar o móvil nas clases a non ser que o profesor teña algunha actividade preparada. Pois ali igual. O que pasa é que ao final pois fallou a aplicación, non se puido facer o Kahoot, entonces non pudemos comprobar. Cousas do directo. Sí. Bueno, he de dicir que nos sorprendeu un pouco porque na escola de primaria, cando fomos á clase de Science, ao principio todo tampouco funcionaba.
do a ordenador, pantalla. ¿no? Sí, había un problema técnico, pero bueno, a profesora colleu o teléfono, chamou ali a non sei, a alguén de mantenimento ou algo así, nun plis plas veu e solucionou o tema. Aquí nada, Sí. aquí non Eu tamén tiña esa hubo sensación. intento Eu tamén tiña esa de sensación de solucionar. que o instituto ao que acudimos, sendo os dous escola pública, había certas diferencias. Por exemplo, eu, estes días que estivemos preparando este podcast, entrei na página web da escola Sietubos e claro, ali sabes que hai algo distinto. Teñen un uniforme, sabes, teñen un código de vestimenta, no instituto non. Ali, cando, por exemplo, é algo que non mencionei no segundo episodio, a min sorprendeume que entrei na clase, entrei xunto coa mestra de lituano, e os nenos puxeronse de pé. E non se sentaron ata que a mestra o dixo. E eu, claro, chamoume a atención porque iso aquí non o facemos, non? Pero cando foi ao instituto, iso non pasou, sabes? De feito, un dos alumnos desta adolescentes, non? Deste instituto estaba sentado na fiestra e que non quería sentarse na cadeira e a profesora dicíndolle, mira, claro, sentase e ao final, bueno, pasou polo aro, pero quero dicir, sí que había unha pequena diferencia que, bueno, pois fai pensar que ten que haber algo aí que non cazamos, non? De financiación, de que o mellor o cole primaria ten, non sei, ten unha aportación de alguén, non sei, dos pais, non sei, de empresas, non sei. Pero vamos, sí que había unha diferencia considerable. Unha cousa que me gustaría tamén mencionar é que esta clase de inglés que esta profesora deseñou estaba xa orientada, tendo os nenos 16 anos, estaba orientada aos exames xa de, digamos, o que non sería a nosa selectividade, non? Sí. Para non sería a selectividade, que eles se chaman mature exams, non? Exames de madurez. Porque, claro, a eles xa lles exixe, teñen claro que eles van a exixir. Entonces, din, bueno, se estes nenos non teñen tanto nivel en inglés, o que imos facer é traballar, machacar todas as probas para que cheguen ali e o saquen de diante, claro. Non? Ese era, bueno, foi o que me explicou a profesora. E unha cousa que non dixemos, e que tamén é interesante, é que ali non hai división entre primaria e secundaria. É dicir, van a centros distintos, pero eles teñen de primeiro de primaria, de primeiro a duodécimo, sí? Aquí non fan distinción, van pam. É que, a ver se non recordo, porque tiña por aí apuntado, pero era que en octavo tiñan un exame externo, sí. En décimo tiñan outro exame externo, en décimo tiñan outro exame externo, en duodécimo xa tiñan o exame final, e que tiñan que aprobalo para poder ter o graduado escolar. Ese exame de duodécimo era de moi pocas materias, verdade? Sí, penso que era de lituano, sí, de matemáticas. De matemáticas, e logo dunha materia que eles elixían. Sí. Sí? Era algo así. Bueno, interesante, non? Formas distintas de xestionar este asunto dos exames finais. Pero bueno, estivemos no instituto, deronnos unha volta por aquele edificio que era grandísimo, levounos por unhas habitacións, uns recovecos, uns pasillos, corredores enormes. E ata nos deron de comer tamén. Nos deron de comer, como non? Como nos deron de comer? Miña mãe, como comí, madre, por favor. Sí. Que barbaridade, que moi generosas, que non temos unha mala palabra dos organizadores deste evento. Comida riquísima, ademais, todo moi ben. Sí. E bueno, e despois ainda dimos outra voltiña e vimos a aula de teatro, non era? A de fotografía. Sí, é certo. Era como que usaban como extraescolares, non? Sí. Eran as extraescolares, ensinamos tamén un laboratorio. E bueno, a ver, ao final é certo que era un instituto grande, tiña moitas dependencias, sí que é verdade que non era nada que non tiveramos visto, non? Ao longo das nosas vidas, xa fora nos nosos institutos, nos nosos centros de traballo. Pero bueno, es que é interesante, non? Falar con xente, con outros docentes, pois sempre de países estranxeiros, pois sempre aporta unha visión distinta. Que fixemos despois de visitar este instituto? Pois despois a nosa anfitriona Vilma tiña preparado levarnos a unha tenda para comprar algo para traer de volta a España, acordaste? Fomos a unha tenda de chocolates. Iso é. Eu collín os lápices tamén de chocolate, sí, fixome gracia, non? O mapa de Lituania, eu tamén, pero fixemos a mesma compra. E unhas chocolatinas. Sí, por suposto. Todos picamos algo ali. Sí, pero bueno, que a mí
A que máis chamaron máis a atención foi eso, os lápices, por traerlos aquí á escola, e logo o mapa de Lituania, porque era moi cuco. De feito, eu teño todavía un e non o comín, e creo que non o vou comer, fíjate. Igual agora cando chega a casa, pam, para dentro. É moi romántico, sí. Pois, despois dos chocolates, algúns, tiñamos unha actividade, pero era máis tarde. Entón, algúns retiráronse descansar un ratiño, e outras, pois, seguimos paseando por Vilna, fomos de compras, buscar souvenirs para traer para casa. E bueno, vimos murais, que había un montón, por exemplo, vimos o mural da OTAN. Chegáchelo a ver ti? Non, non. Pois estaba moi chulo. E despois, bueno, fixemos o que eu levaba deseando facer desde o día que chegamos, que era montar no tranvía vintage. Pero, montaste no tranvía. Sí, chulo, moi soviético o tranvía, sí, é certo. Sí que molaba, sí. Pois non o fixen tampouco. Fomos dunha parada a outra, por eso de É que vos non vos quedou nada, non nos quedou nada. Metro cadrado de Vilna por visitar, Vimos tamén no centro da cidade o Lucky Belly, que é unha barriga que está ali nunha parede que tens que frotar para que che traia boa sorte. E bueno, nada, moi interesante. Sí que é unha cidade, claro, ao final é unha capital dun país, e ten de todo, é moi guai de visitar. A cuestión é que a actividade que mencionabas, que tiñamos despois, era unha actividade de realidade virtual, sí? Todos, bueno, acudimos a un centro de realidade virtual, ali puxernos unhas gafas, e vimos, bueno, unha animación baseada nas obras dun artista lituano, cuxo nome é Algis Krisiunas. Que, bueno, como sempre, escribiremos o nome na descripción do podcast, e así, pois, quen este interesado poderá buscalo, porque a nosa pronunciación non é a mellor. Pero, bueno, xa se notaba, despois da visita do Instituto de Secundaria, xa se notaba que, bueno, xa estábamos máis relaxados. Por fin, despois de días tan intensos, eu estaba francamente canso, porque foi un non parar, pero xa estábamos un pouco máis relaxados, xa podeche despasear máis, tiñamos esta actividade da realidade virtual, rematámola, e ali dixemos, tempo libre, señores. Agora xa, liberdade, o día seguinte, o xoves 11 de abril, tedes que estar de pé ás 3 da mañá, porque o avión sai ás 6, así que, oes, disfrutade da cidade. E o fixemos, sí, bueno, a ti fuches aos dous últimos sitios que te quedaban por ir de Vilna, de poñer o tic. Fomos todos xuntos, eu penso que foi a vez que fixemos turismo, digamos todos despois do primeiro día que tivemos de guías a xente da Xustas e a Vilma, fomos todos xuntos. Sí. Subimos nun funicular. A torre de que? A torre de Gediminas. Ali tes unha vista magnífica de Vilna, porque Vilna é unha cidade plana, non hai montaña ninguna, podes ver o horizonte con absoluta comodidade. Preciosa vista. Logo subimos un montón de escaleiras para ir ás Tres Cruces, á colina das Tres Cruces. Efectivamente, as Tres Cruces, que ali contanos unha historia un pouco macabra, que dis que ali foron 3 frailes a evangelizar, iban a evangelizar o pobo, pobo, o cristianismo, pero o pobo non estaba pola labor de ser cristianizado, e colleron os frailes, e bueno, outros trataron así un pouco mal. Mataron, podemos dicilo que acabaron con eles. Da colina pa baixo. Entón, en conmemoración, pois fixeron ali as Tres Cruces, e bueno. Porque Lituania foi, bueno, é o último país en declarar o cristianismo como religión oficial, non? Sí. Eso contáronnos. E bueno, aí estivemos un ratiño observando o atardecer, o solpor. Porque estamos cansadísimos, a verdade que bueno, tiñamos que madrugar, cansos, vimos ese par de cousas, que madrugar, e xa baixamos os 250 escalos outra vez. Que os contaches, non? Que os contamos, sí. E nada, fomos cenar, encontramos o noso compañeiro Fabio unha taberna espectacular tamén para rematar a viaxe. Moi ben, todo riquísimo. E houve un par de valientes que decidiron cumprir e ir a tomar algo, e eu raseime. Eu non podía coa vida, o sea, eu dixen, non, mira, conmigo non contedes, pero de todos modos sí que vin ao Barcelona xogar a Champions, e gañou, e dixen, bueno, igual Barcelona, calma, unha semana despois, ao carrer. Sí. Pois sí, bueno, pois nos retiramos e dormimos un ratiño. O sea, foi unha siesta, porque eu coa tontería de ver o partido, ás 11:30, 12 estaba intentando pegar ollo, e en 3 horas tiñamos que estar de pé. Pois sí.
Nos levantamos, fomos ao aeroporto e chegamos a Frankfurt dispostos a pasar 6 horiñas ali de espera. Que ti animaches a baixar, non? A Por cidade. suposto, non podíamos perder. Ti tes unha enerxía. Eu teño enerxía, tiña compañeiras. Tiña compañeiras. Esa foi a sorte, que demos ben. Entonces, bueno, sí que baixamos a Frankfurt, estaba ben, nos quedaba ben comunicado co aeroporto, en 15 minutiños en metro nos puxemos ali e vimos as cousas así moi de pasada. Home, sí, non a esas horas non había nada aberto. Claro, que hora era? Eran as 8 da mañá. 8 da mañá, o sea, levamos xa 5 horas expertos, mima. É que foi demasiado. Sí, entonces, nada, vimos o que había que ver así un pouco salientable, a Main Tower, a Ponte de Ferro, a plaza de... que bonita era, a plaza Romenberg, a ópera, o edificio da ópera. O sea, aproveitaches moi ben. Bueno, o único que... Na única tenda que paramos foi nunha carnicería. Ah, bueno. Me compré salchichas. Compraches, me caches salchichas. Pero claro, que ben, que tópico. Pero que ben aproveitado. Sí. Nada, voltamos. Pois eu quedei no aeroporto de Frankfurt disfrutando de todas as súas comodidades, porque a verdade, hai que dicilo, se hai un aeroporto no que podes asumir con certa comodidade unha espera longa, é o de Frankfurt, porque ten unhas sillas, ten unhas cadeiras que non son as típicas cadeiras estas que hai en Barajas ou en Santiago, que non estás cómodo. Teñen unhas que ti te podes tumbar e ademais están dirixidas hacia a cristaleira onde está a pista de despegue e aterrizaxe, e te dá o sol, estás ali vendo avións, avión para arriba, avión para baixo, avión para arriba, avión para baixo. Eu dormín como non dormira en moito tempo, en toda a viaxe, porque a verdade que dormín pouco nesta viaxe. Pero bueno, hubo xente que sí que descansou, outras fomos de turismo, pero hubo que traballou ali tamén todo o tempo. Sí, mención, sí. O sea, que sacou o traballo de diante. Hubo que que puso co portátil. Foi un grupo que demos todos moi ben, cada un Estivo moi ben, unha experiencia moi chula, poucos días, pero francamente suficientes. Decía Manuel Losada, director do CFR, que ás veces unha mobilidade máis longa faise demasiado. Eu estou bastante de acordo, a mobilidade que fixen en Limerick foron 6 días, e sí que é certo que chega un momento en que estás moi canso, e aquí, pois mira, eu xa empezaba a notar ese cansancio, bueno, pois... Estivo ben así, sí. E, bueno, dixen no episodio anterior que non todos voltamos a Ferrol. Bueno, non voltamos a Ferrol porque dous quedaron en Santiago. Quero dicir, eu dixen ese pequeno spoiler para intentar facer máis atractivo, non? Este terceiro episodio. Pero non, dous quedaron en Santiago e o resto voltamos a Ferrol. Non mentimos a naide. E rematou a experiencia, e remata así este podcast. Sí. Un podcast que, bueno, agardamos que vos resultase un pouco entretido. Tiñamos a idea de facelo breve, non estou seguro de que o conseguiramos, porque vexo que levamos 20 e pico minutos, igual hai que cortar, pero bueno, nada, teño que dicir... Sálese un pouco das presentacións típicas, non? Sí, bueno, esa é a intención, non? Claro. O sea, escapar do típico PowerPoint e intentar facer algo un pouco máis, bueno, eso, ameno. Pero nada, despedímonos dicindo que este podcast sirve para difundir a actividade, este fluxo de mobilidade a Vilna, capital de Lituania, está promovida polo CFR de Ferrol, baixo o abeiro da acreditación KA120, /SCH, co nome de Digitalization of the Education in Lithuania. That's right. Que máis? Nada, eso, despedímonos coa esperanza de que a nosa experiencia vos anime a internacionalizar o voso centro. É algo que paga moita pena, para o que estaredes moi ben asesorados polos diferentes CFR e o CAFI. Proba disto é que tedes múltiples cursos na plataforma FProfe para comezar a dar os vosos primeiros pasos en eTwinning e en Erasmus+. E ademais, animamos a todo o mundo a apuntarse ao evento multiplicador Erasmus+, que vai ter lugar o próximo mércores día 15 de maio de 2024 e día 22 de maio de 2024. Non recordo como se chama o sitio onde se celebra. No CIS. O día 15 será no CIS o día 15 e logo no CIFP de Ferrolterra o día 22. Un saúdo.
Moitísimas grazas por Gracias a escoitar. todos, gracias Luis por esta oportunidade, por facer esta oportunidade, como se fose alguén, esta oportunidade de no mundo facer do podcast. un podcast. Nada, en próximos viaxes ou proxectos que teñamos, pois eu creo que seguirei con isto do podcast. De feito, teño en mente publicar agora outro falando da experiencia de acollida dun grupo de alumnos semestres polacos, alumnos semestres polacos, que fixemos aquí no Cruceiro do Canido. Así que nada, vémonos. Un saúdo. Veña, chao.